Bueno, porque vamos a abordar agora coa colaboración das persoas expertas que nos acompañan neste cuarto coloquio con expertos que desenvolvemos dende emisoras municipais galegas, dende Muga, en colaboración hoxe co Concello de Moraña dentro deste proxecto Onda ODS, o futuro é teu, que compartimos con máis de 200 emisoras municipais e comunitarias, desenvolvemento por terceiro ano consecutivo un proxecto avalado polo Ministerio de Dereitos Sociais e a Axenda 2030. Antes de nada, bueno, presentamos as persoas que nos acompañan nesta tarde aquí en Moraña. Presento a seu, Ana, sí. Iván López Martínez, doutor en Economía e profesor da Facultade de Economía e Empresa da Universidade da Coruña, na que é vicedecano de Organización Académica e titulacións. As súas principais liñas de investigación son o comercio internacional, a integración económica e crecemento económico. Coñece como ninguén as relacións comerciais entre España e Portugal, o comercio exterior de Galicia, ten sido protagonista da súa investigación e seguramente pode aclararnos moitos dos aspectos da repercusión, sobre todo dos arancéis na nosa economía que nos parecen tan lonxanos, pero que nos afectan no noso día a día. Benvido, moitas grazas por aceptar o convite. Gracias, Pablo, e gracias a vos en nome da UDC por facernos un sitio neste foro. E temos tamén o privilexio de conversar cunha das voces máis autorizadas e internacionais da xeografía galega. Ele é o catedrático Rubén Lois. Boa tarde, benvido. Rubén Lois non é só catedrático de Xeografía Humana da USC, e tamén director do Instituto de Estudos e Desenvolvemento de Galicia, o IDEGA, e actualmente ostenta o cargo de relevancia global a vicepresidencia da Unión Xeográfica Internacional. Moi agradecidos porque nos acompañe. Boa tarde, tamén moi contento de estar aquí en Moraña. Tamén nos acompaña a terceira das nosas persoas convidadas e xoga na casa, vamos a decirlo, non? Xoga na casa porque, aínda que non é de Moraña, ten participado e aportado neste paso á industrialización que fixo este Concello. Juana Rodríguez é a xefa de administración de Celtic Stores, Vandalux, unha empresa radicada en Moraña dende hai 25 anos. Este ano está de aniversario. Parabéns, parabéns. Bueno, conta con máis de 240 traballadores, máis do 65% delas son mulleres, e creo que o seu aporte vai ser moi interesante o punto de vista dunha empresa que toma a decisión de instalarse nun concello rural. Moitas grazas e benvida, Juana. Grazas a vos por invitar a Vandalux Celtic Stores a este coloquio. Non sei se terás encendido o micro, está verde por aí en algún sitio? Sí? Achegao. Pois gracias por invitar a Vandalux Celtic Stores a este coloquio. O último dos nosos convidados é Manolo Villaverde, é responsable do sector lácteo do Sindicato Labrego Galego, Comisóns Labregas, e o seu punto de vista é moi importante non só porque ten unha visión global, xa que está no sindicato, e te pode dar unha visión así por riba do que é o sector a nivel galego, sino tamén porque el mesmo é un gandeiro, e el realmente di que el é gandeiro, en primeiro lugar. Seguramente a súa experiencia coa súa produción, coa súa granxa de Forcarei, pois pode darnos unha visión moi interesante en este coloquio. Bueno, moitísimas grazas por atender o noso convite. Graciñas en nombre do Sindicato Labrego por invitarnos a este foro tan interesante. Gracias por acordarvos dos gandeiros nun foro deste tipo. Imos a iniciar o debate, ainda que xa casi o iniciou Manuel aquí, non? Bueno, tamén falaban da importancia da gandeiría para fixar poboación aquí no rural. E imos iniciar o debate, poderíamos principalo pedíndovos o voso punto de vista sobre o tema que hoxe nos trae a esta mesa, o despoboamento do rural. É un problema máis que evidente en toda Galicia, ao mellor non tanto na provincia que nos acolle, pero que está aí, poñendo en evidencia a febleza do noso rural. Non sei se poderíamos facer un diagnóstico de como o despoboamento transforma o territorio e as oportunidades económicas, porque ao mellor a xente cando estamos a falar pois de despoboamento só pensa en casas baleiras, pero hai moito máis, non? Claro, o que pasa é que van da man. Decides non das cuestións económicas. Eu non sei se estaredes conmigo, pero
solventado. Decía que, ao mellor, o tema que vai da man do despoboamento, a parte do evidente, o demográfico, pois é o tema laboral, non? Entón, claro, cando alguén pensa en potenciar o asentamento de novas poboacións, núcleos rurais, eu o que primeiro penso en oportunidades de traballo. Claro, por suposto falaremos deso e ao mellor podemos ir hacia aí, non? Pero van da man. É dicir, non hai poboación porque a poboación vai a onde haya maiores oportunidades de traballo. Ca desagrarización tan patente en Galiza nas últimas décadas, non? Pois as oportunidades de traballo non están precisamente nas zonas montañosas das provincias de Lugo ou de Ourense, por exemplo, non? Están máis cara ao eixo atlántico, non? Entón, bueno, a mí gustaríame subliñar esa relación, non? Despoboamento, oportunidades de traballo, non? Non sei se queres aportar algo tamén, por exemplo. Sí, bueno, si é un problema crónico o tema do despoboamento no rural, pero daríalle un pouco unha volta. A mí xa non me preocupa tanto o despoboamento do mundo rural. Agora vai seguir perdendo poboación porque hai moita xente maior de 75, de 80 anos que non ten moita esperanza de vida, que está vivindo no rural. O que realmente nos temos que fixar é se se está repoboando pola base da pirámide e empeza a haber concellos que empezan a ter xente nova, que empezan a ter xente adulta nova ou nenos a rapaces. Non moitos, non vai a volver a ver as mesmas poboacións que antes, pero as dinámicas demográficas no rural empezan a ser un pouco máis complexas. Depende moito de que as empresas, con deceas de traballadores, depende moito de que se defenda a actividade gandeira, a actividade agraria. Entón, eu parto dunha idea. Desde hai 10 ou 15 anos ou 20, no rural vívese ben. Entón, creo que unha das primeiras cuestións que temos que formular, probablemente hai 40 ou 50 anos, no rural vivíase mal, estábase lonxe, non había servicios. Isto mudou, sobre todo en áreas rurais que están a menos de media hora ou de 45 minutos dunha cidade que se pode desplazar para calquera servicios. O problema é que aínda estamos notando moito impacto das migracións masivas de finais do século XX, que son as que fan perder poboación, e o que temos que analizar é que nova poboación se está fixando. E aí tamén hai un factor que eu si querería introducir, e é que o novo rural vai ter que contar con inmigrantes, están chegando inmigrantes, fai falta man de obra en algúns sectores onde non queremos traballar nós, e vai ser un rural un pouco diferente, pero eu plantexaría un pouco esta cuestión. E logo, unha última reflexión así de inicio, o rural non é equivalente, o plantexara tamén Iván, hai unha situación tráxica na montaña de Ourense, así ardeu todo este verán. Hai unha situación de certo éxito económico en áreas que se especializaron ben en gandería intensiva ou en determinadas actividades agrarias, inda que demográficamente vayan mal, e hai áreas perto das cidades onde se pode falar dun rural vivo, é dicir, a desconcentración da poboación das cidades cada vez chega un poquinho máis lonxe, nos imos a 20 ou a 30 kilómetros dunha cidade. Entón eu tamén matizaría un pouco por xerar debate fundamentalmente. Esas zonas periurbanas, non? Ou algo máis aló que amplio, sí. Por exemplo, nós en Santiago sabemos que hai vilas que até hai pouco perdían poboación que empezan a gañar, Negreira ou o Concello da Baña, é dicir, que están a 20 km ou a 25, Arzúa, o Concello do Pino e de Arca, podemos dicir, paso ao Camiño de Santiago. Si hai factores, pero no fondo empeza a haber este tipo de certas dinámicas, ou procesos de rexuvenecemento no interior, onde hai empresas, onde pasa o Camiño de Santiago, onde hai unha opción agraria ou agropecuaria factible, non decae o número de nenos que van á escola, que é un indicador que temos que empregar moito, non? Bueno, aí Manolo me contaba o de récord hai un momento que ese é unha das súas preocupacións precisamente, non? Pois sí, todo o tema de servizos é primordial para sentar poboación no rural. Sempre estamos co conto de que esa pescada que se morde a cola, non? Decir, que foi antes, a perda de servizos ou a perda de poboación. Eu pareceme que ese é un debate de tontos.
pareceme que hai que poñer os servizos e punto. É bastante sinxelo. Cando eu estudaba sexto de AXB, éramos 28 na miña aula e eran 24 na outra aula de sexto. Hoxe, bueno, o ano pasado, meu fillo rematou o sexto de primaria. Era unha das aulas con máis alumnos de toda a escola de Forcarei e eran 12. O indicador do que falábamos. Para min, iso é fundamental. Decir, se miras un pouco as escolas, ves o que hai. Cal é o problema? O problema é que Moraña ten 3 unitarias. Temos outros concellos nos que non queda ningunha. Entonces non podes pedir que se asente poboación aí. Podes pedir que haxa unha agroindustria, que haxa unha industria, podes pedir moitas cousas na zona, pero non que se asente poboación. Se non hai servizos, non se pode asentar poboación. Chega o micro, por favor. O exemplo de Vandaluz é un claro caso de que unha empresa, unha multinacional se pode asentar nun concello rural e pode desenvolver... Voute parar un segundo. Tú imagínate que eres o de... que eres galloso. Imagínate que eres galloso. Aí. Falar máis alto. No, acerca o micro. Pono na boca, tal cual. Así fai galloso. Empezo de novo logo. Que o caso de Vandaluz é un exemplo de que como unha multinacional se pode instalar nun concello do rural e levar 25 anos e seguir crecendo. A veces hai a creenza de que unha gran empresa nunca vai a ir a un concello rural, ten que ir a un macropolígono dunha cidade. En cambio, no noso caso, pois a empresa apostou por Moraña hai 25 anos e de empezar nunha nave de 500 metros cuadrados, hoxe temos 15.000 metros e seguimos crecendo. Os nosos clientes, cando veñen a ver a fábrica, sorpréndese de que estemos nun concello pois tan pequeno e tan do interior como é Moraña. Pois, gracias á colaboración do concello no seu momento, da comunidade de Montes, púdose ampliar o polígono e facer a instalación da empresa aquí. Inicialmente, pois as vías de comunicación non eran tan boas como son hoxe, ou a DSL, que había naquel momento, como decía o alcalde, pois tiña os seus fallos. Cambio hoxe en día, a verdad que internet funciona moi ben. E tamén eso, contribuímos a fixar población, pois contratando xente do concello ou dos concellos limítrofes. Moitas delas, desas persoas no seu momento, pois nunca habían tido un traballo nunha industria, traballaban na casa, cosían, facían tarefas do campo e tiveron a oportunidade de incorporarse ao mercado laboral. Manolo, querías aportar algo aí? Sí. A min o exemplo de Vandaluz, que non conozco moito hasta que falei con Juana, pareceme maravilloso. É dicir, traer unha industria, unha empresa como Vandaluz, xerar postos de traballos na poboación local é maravilloso. O que pasa é que os últimos exemplos que estamos tendo de levar industria por rural, non quero abrirmelos nin cosas desas, pero a industria que vemos que se quere levar a palas non é precisamente a máis adecuada. Ese é outro dos problemas, no? Que non se valora realmente a capacidade económica, a capacidade social que ten o rural, que xa per se ten un potencial grandísimo, non? Se valoran outros. Bueno, aquí había unha indicación, eu xe son de Palas, vou mirar Palas despois deste coloquio, estou entre Palas e Santiago habitualmente, e agora fixámonos máis populares. Hai industrias e hai industrias, é dicir, que eu creo que tamén hai que ver modelos territoriais que máis ou menos funcionan. Eu mañán reunimos cos sociólogos de Coruña, en Palas precisamente, e imos ver outra empresa que é Gin Sports, que ten 90 empregados, vai pasar a 150, que é dun rapaz que amontou ali, que funciona perfectamente, que distribuye roupa deportiva, que trae normalmente de Asia, a distribuye por todo o mercado ibérico e tamén trae máquinas para os gimnasios, non? É un exemplo de desenvolvemento sustentable, non?
non é unha multinacional, é unha empresa que surdiu ali, eu creo que hai que presumir. O problema está nas industrias extractivas que veñen para quitar unha cousa, auga neste caso concreto, e que será un impacto en xeral bastante negativo. Pero precisamente en cada concello hai que ver un pouco cal é a combinación de actividades que debemos de ter. Eu defendo moito, primeiro, o rural ten que ser agrario e gandeiro. Isto nunca se pode perder. Ten que haber un ADN ou unha boa xestión do monte, non forestal, sino do monte. E logo, que aparezcan industrias xeradas na propia localidade ou con investimentos nun momento determinado, creo que é a coalición perfecta para fixar poboación ou polo menos actividade no rural. E logo non me preocuparía tanto no tema de densidades de poboación ou se vai perdendo un pouco poboación. Mentras siguen as escolas abertas, sigue sendo importante. Se hai menos alumnos que os eduquen un pouco millor, que é unha gran oportunidade. E evidentemente os umbrais dos servicios no rural, esos si as administracións teñen que ser sensibles, teñen que ser máis baixos. Cando hubo todo o debate sobre a maternidade verín era moi indicativo. Nacían poucos nenos, pero tiña que haber unha maternidade que fora próxima a moitas áreas do sureste de Ourense. Entón, ese tipo de elementos de discriminación positiva no rural hai que mantelos continuamente. E logo hai un tema tamén, creo que é moi importante. Se a xente nova se quere vir a vivir ao rural ou se asenta no rural, ten que haber fórmulas mediante as cales haxa servicios que permitan conciliar a vida laboral ca vida familiar. Ten que haber guarderías, ten que haber escolas, ten que haber lugares onde se podan atender os nenos. Isto ás veces con densidades baixas é máis complicado, pero temos que pensar, ou teñen que pensar moitos en como poder servilo. Non sei, Iván, se queres comentar algo. Sí, eu aproveito o fío do que estades comentando todos, non? Para recalcar tamén estas ideas, non? Hai que atraer industria, hai que atraer poboación, ambas veñen xuntas. O caso desta empresa, que tampouco coñecía, pero antes tive a oportunidade de falar un pouco delo con Juana, non? Que a nosa compañeira. Entón, infraestructuras productivas para as empresas, hai que telas. Eu decía antes, Rubén, que déramos un salto de calidade en Galicia neste sentido. Eu penso que tamén, non ten nada que ver moverse polas estradas hoxe en día ou as redes de comunicacións, bueno, que poderemos mellorar, por suposto, non? Pero bueno, o rural deu un salto moi importante, non? Infraestructuras productivas para as empresas e infraestructuras sociais para a poboación. Claro, as dúas son necesarias, porque efectivamente temos que ter escolas, temos que ter centros de saúde, non? Moraña ten un, alo menos, eu cando entrei en Moraña. E ademais é interesante unir as potencialidades de ambas cousas, porque esas comunicacións fan que o territorio evidentemente non se moveu, pero as comunicacións fan máis accesible, fan posible chegar a sitios que antes non chegan, non? Entón, pois, eses servizos de cara á poboación, bueno, pois van estando máis preto da poboación que os necesita, non? Eso é importante, hai que seguir potenciando, non? Igual vou abrir outro melón, non o sei, pero veredes que teño unha certa habilidade para eso. Efectivamente, hai que atraer a fixar poboación, pero hai unha cousa que se fala sempre, seguramente como veciños e veciñas non lle damos moita importancia, que é a planificación do territorio. E ademais, cando falamos dela, dá impresión, os que sodes expertos non, pero os que non o somos, que parece que só pensamos en urbanismo. Cantas alturas ten que ter un edificio, cantos metros podemos facer, ese tipo de cousas, pero realmente a planificación territorial é moitísimo máis importante e isto ten que estar na base para poder facer outro de atraer, non? Sí, vamos a ver, eu vou decir dúas cousas que digo sempre sobre a ordenación do territorio, si moi breves, a ver se non me enrollo. En primeiro lugar, he dixo nun curso da UIMPA hai, creo que 15 anos, en Lalín, o planeamento do solo non pode ser urbanístico.
o planeamento urbanístico é moi importante, ten que ser territorial. Por lo tanto, non podemos clasificar o solo como solo urbano, solo urbanizable ou solo rústico, porque o solo rústico parece que é o que sobra. Se gestionemos como solo rural, démoslle valor, como se lle dá ao solo urbano, non como parte pasiva do que non se vai urbanizar, e creo que cambiaría un pouco as lógicas. O solo rural ten a súa lógica, entón ten tanto valor que se manteñan prados, que se mantengan determinados usos coherentes co territorio, como edificar determinadas áreas, tampouco hai tanta necesidade de facer grandes expansións, e até que non cambiemos ese modelo, até que, supoño que as consellerías de medio rural teñan voz a hora de facer planeamento urbanístico, non só as de ordenación do territorio, non cambiaremos esta imaxe, porque ao final temos solo urbano, o que se pode construir, e o resto que é un desastre. Isto é moi mala indicación. Isto, en primeiro lugar. En segundo lugar, penso que hai unhas directrices de ordenación do territorio, ou vanse a aprobar outras, e hai que aplicar as directrices de ordenación do territorio. Unha planificación do solo a escala supralocal, que é o que din as directrices, que hai nas moi boas no País Vasco, en Navarra, están millores as de Castilla e León que as que hai en Galicia, nos permitían por lo menos saber onde vai o solo industrial, onde van as vías, onde se concentra a poboación e onde facemos reservas para que poda haber gandeiros, agricultores, e isto temos que pensar globalmente, non ir, como se chama, as intervencións tácticas. Ten que haber documentos un pouco máis xenéricos. No caso da Comunidade Autónoma de Galicia non se fixeron, e isto é unha IVA bastante importante. Por eso creo que sí que hai que insistir, e en función do obxectivo, vivir ben no rural, ainda que non sexamos moitos, pois aproveitar esas posibilidades de calidade de vida e de formas de vivir ben con traballo e con actividade. É un atranco tamén. Bueno, te di, Juana, di. Que para dinamizar o rural todos somos necesarios, os gandeiros, os labregos, a industria, porque ao final necesitamos dos outros. Si ven por xente a traballar unha empresa aínda que non viva directamente en Moraña, sempre para, fai gastos, fai compras, bueno, en definitiva, os servizos, pois si temos guarderías e tamén centros de día, porque hoxe en día coidar dos maiores igual é máis complexo que coidar dos nenos. Entonces tamén é un colectivo a ter en conta. E aparte, axuda tamén ás empresas o feito de que os traballadores poidan conciliar, porque sempre se fala da conciliación nas empresas, pero as administracións tamén teñen que colaborar para que esa conciliación poida ser posible. Bueno, non sei se Manuel ten que comentar aí sobre a ordenación do territorio, creo que bastante, non? Sí. A ver, ordenación do territorio. Perdoade. No, perdoade, é que teñome que rir. Teñome que rir porque, como é isto, ciencia ficción. Isto é ciencia ficción. Básicamente. A ordenación do territorio no meu concello, na miña parroquia, nas da Beira, nos estamos salindo dun proceso de concentración parcelaria. A do lado xa saiu. En este medio deste proceso tuvemos a ordenación rústica, que, corrixídeme se me equivoco, ven a ser un equivalente a un pexón urbano, máis ou menos. Ninguén nos enteramos de que había ordenación rústica. Nos enterámonos desde que eu collín unha finca nova de concentración que me entregaron. A finca tiña 25 carballos en 4 hectáreas. Eu conservei os 25 carballos, me encántame, e incluso algún máis pequeniño que había por ali. O resto limpiei todo, que eran unhas, pois, as ervas, as plantas típicas do monte galego, duns 2,5 metros de altitude, desbrozamos, fixemos todo o traballo durante todo un verán, chegou o mes de setembro e sementamos erva para que as vacas saliran a pacer. Bueno, pois isto foi un delito contra a ordenación rústica, porque aquela zona era forestal e eu non pedín permiso para facer o cambio de cultivo. Entón aí foi cando me enterei de que había ordenación rústica. Solicitei o permiso
e estou esperando a que me concedan, tampouco me dixeron que non, pero isto foi no 2015. Agora, o máis grave da ordenación do monte que fixeron ali, para min, que non sei que na fixo, falabas coa xente do Concello e decíanche, estos son os que saben os da universidade. Pois eu estou escoitando os da universidade e dixo, cheu que estes non fixeron, non o fixeron, porque temos, por sorte, na nosa aldea temos unha cantidade de monte llaniño, cunha profundidade de terras negras, estas que agora están tan en boga co tema da Ucrania, é dicir, unha riqueza brutal. Bueno, pois toda esa zona é forestal libre. Podes plantar o que queiras. Sorpresa que se plantou material para Ence e para Altri. Resulta que temos outras zonas máis altas, bastante máis altas, non chegamos ao nivel das Highlands, pero andamos de aí, cheas de penedos, encostadas, e que no fondo teñen brañas. Adivinade que uso se lle dou a esas zonas? Agrario. E despois, por sorte, temos as carballeiras que as deixaron como forestal autóctono. Menos mal. Dentro dese forestal autóctono, que eu tampouco sabía, e sabedes que eu son moi ignorante, a maior parte das parcelas que temos tocan no río Umia, e a min gustábame sempre ter as beiras do río limpas, e as árbores todas que hai á beira do río derramadas, é dicir, conservar eso tal cual. Bueno, pois estuve a punto de levar unha sanción por estar limpando a beira do río. Tampouco sabía, perdón. Pasaron 3 anos, e agora, a través do Next Generation, hai unha subvención para a limpeza das beiras do río Umia que se está levando a cabo pois con xente que está desbrozando as beiras do río Umia. Entonces, ordenación, normas, ciencia ficción. Por alusións Eu quería aportar, non sei se será simplificar moito, que ao mellor me paso de querer simplificar, pero teño a impresión de que ao mellor este tipo de situacións que se dan, esta ordenación do territorio caótica, porque realmente ten certo toque de caos, é porque hai un paso previo que se renunciou a facer, que é o desenvolvemento rural. Por estrategias que pensen realmente no rural e que o adopten como tal. Dá a impresión de que hai pois reaccións, como se suele decir, reactivas e non proactivas. O sea, vamos a traballar antes de... Non sei, a mellor estou... No, eu en relación, eu vou defender que hai que facer a ordenación rural. O que pasa é que eu que dou clase na universidade, digo por alusións, dou en xeografía nun mestrado e dou outro en políticas. E o de políticas chamase gobernanza local políticas públicas innovadoras. Entón, o primeiro que lle explicamos, e creo que non son único, é que ou se fai o ordenamento participativo, se fala con vos, os suxetos que tedes a ordenación, tamén os das empresas, ou non se fai boa ordenación. O resto é un fake, é dicir, que veña un xeógrafo, un enxeñeiro, un economista a pintar o territorio con usos non ten sentido a estas alturas. Ten que falar cas comunidades rurais e ten que buscar unha fórmula para que se faga esa ordenación. Entón, fíxose mala ordenación, probablemente estás contando un exemplo moi claro, pero eso non debe descalificar que se debe de facer boa ordenación, contando coa xente e non vindo eso, a plantar pinos, como se decía habitualmente. E a veces tamén hai que incluir, por exemplo, as empresas. Nos traballamos no plan básico de Tracastela, que dá o pé do Camiño de Santiago, foi un dos plans básicos tamén no de Beariz, colaboramos, non? Na Universidade de vez en cando facemos, e había unha empresa que tiña un certo impacto, pero era a única empresa que había en Tracastela. Entón, fixemos un planeamento moi de conservación, pasa ao Camiño de Santiago, non queríamos que subiran as alturas, non queríamos que entraran os eucaliptos, e polo catálogo de paisaxes
impedimos que entren especies foráneas pola protección do camiño, pero respetamos un pouco o entorno visual da empresa, porque era unha empresa montada ali e para non nos parecía que era estratégico. Falamos co dono, falamos coa xente ali, depende, podese facer ben ou podese facer mal, eu insistiría, pero a necesidade de ordenamento participado é fundamental. E logo, eu insisto, nós temos unha idea que é o modelo territorial. Que quere ser Moraña, o que quere ser Forcarei, o que quere ser Palas. Temos que decidirlo. Hai tanta gandería, hai tanta actividade agraria, reservamos isto para as empresas, pensémoslo un pouco entre todos. Nos imos poñer de acordo, pero un tanteo de un planeamento razonable, enmarcado logo do que se faga a nivel comarcal ou provincial, creo que ten certo sentido, non? Porque eu sigo insistindo no mesmo. No rural, creo que Iván opina o mesmo, agora vívese ben. Que hai un cambio. Hai un cambio radical de cando éramos nenos moitos. Dicir, non estamos longe dos lugares, non pasamos tanto frío, hai un certo entorno. Entón, claro, o tema é que isto hai que empezar a convencer a xente que veña a vivir máis o rural, non? Eu insisto moito niso. Sí, a xente e as empresas. Entón, temos que dar facilidades. Desenvolvemento local, pero local quere decir que interveñan todos os ámbitos locais, non? Temos a mesa antes estaba composta por as dúas entidades locais importantes, unha diputación, un concello, claro, teñen que promover ese acordo, ese emprendemento que moitas veces se nos acusa aos galegos de carencia de ser emprendedores. Pois ao mellor non é tanto, ao mellor sí que somos emprendedores, non? De feito, pois cantos galegos emprenderon noutras terras, fora de Galicia ás veces, non? Pero sí que hai esas posibilidades, non? O que pasa é que ao mellor temos que colocar as condicións favorables para que se desenvolvan, non? Os entes locais teñen aí esa importancia, non? Axudaría tamén, xa que antes tiñamos, como ben decía Iván, esa mesa con, bueno, Diputación e alcalde de Moraña, pero tamén dous alcaldes de concellos moi pequenos que saben o duro que é o día a día, xustamente loitar coa propia administración para que definan plans estratégicos, haxa axudas, non? Axudaría de decirlle ou valorar cal é o custe real, non? Poñerlle negro sobre blanco números, cal é o custe real de ter pois aldeas baleiras, concellos con tan poucos habitantes, para que se definan estrategias. Claro, é que aí entramos noutro terreo, non? Que a pregunta das zoas baleiras, non? Claro, que aquí casi o debate estivo indo máis hacia esas zonas rurais, pero, digamos, intermedias, non? Ao mellor, non? Antes decíamos, ao mellor, outra cousa é a zona de montaña de Ourense, a zona oriental da provincia de Lugo. Bueno, esas son outra cousa. Non sei, aí non moito estiven lendo un artigo sobre de un compañeiro de Santiago, de Eduardo López Iglesias, que se decía que realmente tiñamos que debatir si temos que renunciar efectivamente a manter as aldeas tal e como as coñecíamos ata unhas décadas, non? Bueno, que xa están algunhas delas vacías, non? Bastantes, non? Pero as que non están, realmente temos que pensar si é factible mantelas ou non. É un debate duro, claro, desde o punto de vista sentimental, a mí non me gustaría ver as baleiras, pero esas condicións que estamos describindo aí un pouco parecía que non encaixan de todo con isto, mellor van máis encaminadas a zonas intermedias, non? En donde este desenvolvemento local é máis posible, non? Zonas recuperables, por así decir, non? Claro, é que además hai un
tránsito bastante notable, non evidente, das zonas das aldeas, dos núcleos máis pequenos de poboación hacia esas cabeceiras de comarca, non? Bueno, pois como Moraña, supoño, non coñezo o caso, pero máis ou menos polo que pouco. E aí sí que hai atracción de poboación, claro. Son como dous problemas un pouco distintos, non? E tamén as posibilidades de desenvolvemento son diferentes. E ao mellor se pasa o Camiño de Santiago ou non, é un feito que cambia todo o asunto, non? Hai pouco estiven en Fonsagrada, non? Que claro, nos sírvenos de exemplo desto, non? Había tempo que non iba a Fonsagrada, non? E fun comer a un sitio, bueno, un dos sitios típicos dali, que a anterior vez que estivera tamén comer ali, e atopei que o comedor triplicouse en espacio aproximadamente, non? É dicir, o dinamismo do Camiño de Santiago, non? Porque efectivamente neses días que estuven por ali os peregrinos eran abundantes, non? Tanto como os locais, non? Entón, bueno, esas posibilidades poden cambiar a sorte dunha cabeceira destas, non? Estamos falando, pois, ao mellor, unha zona que era basicamente orientada ao agrario e agora ten outras posibilidades, non? Manolo, te querías aportar algo? Sí. A ver, sin querer desviarnos un pouco do que estábamos, non? Das zonas xa que xa están bastante baleiras, ou casi de todo. Pero tamén me parece moito, porque xa saiu, creo que 3 veces, o tema do Camiño de Santiago. É moi importante, ollo, non vou ser eu quen diga que é un tema fundamental a día de hoxe para a nosa terra, aparte porque é como o delta dun río, non? Hai un montón de camiños, entonces ao final diversificas un pouco a economía que xera o camiño. Pero eu creo que se está centrando moito o que é a parte máis, ou a inversión máis turística, quizáis, nas Rías Baixas e no Camiño de Santiago. Claro, eu creo que xo dixen, teño 2 nenos pequenos que procuro enseñarlle todo canto podo da nosa terra, además aproveitando que ainda está nesa idade que ainda lle justa. Entonces baste, non sei, a un dolmen calquera. Vamos poñer o Dombate. E ves que ali hai xente. Pero está solo ali no medio. E fixose aquelo e acabouse. E que se manteña coa xente que hai traballando ali. Vámonos a Baroña. Está ben. Realmente estamos actuando. Baroña está na costa. Vámonos a Castro Mao, vámonos a Castro Verde, vámonos a onde queirade. É dicir, temos unha cantidade de historia máis alá do camiño que poderíamos estar puxando moito con ela, que tamén podería axudar a asentar nesas zonas, porque aparte está moi espallada, podía axudar a asentar poboación nesas zonas. Estamos pasando dela olímpicamente. Manolo, vas ter sorte, porque somos tan afortunados de poder contar con que Rubén Lois foi secretario xeral, director xeral de turismo, co cual ten unha opinión máis que autorizada, non? Sí, pero unha opinión bastante escéptica. Vamos a ver, o turismo ten unha gran ventaxa, que se acopla moi ben a outras actividades económicas. Pero o turismo por sí mesmo, quitando o Camiño de Santiago ou determinadas Rías Baixas, non xera desenvolvemento. É dicir, os factores de desenvolvemento do rural en Galicia, agás algunhas excepcións, ten que ser as actividades de sempre, as agrogandeiras e unha boa xestión do monte, ou a localización de empresas. Logo, se lle pega turismo, canto máis millor. E si pode haber algún concello, son dun concello que vive en boa medida do turismo, pero tamén hai 2 empresas e siga habendo 8.000 cabezas de bovino adulto, con 3.000 habitantes. Entón, é todo un pouco, non? Entonces, o turismo está ben,
pero eso, é un pouco limitado. E logo hai factores, é dicir, o Camiño de Santiago a xente ven andando, que é un gran invento, porque ten que quedarse a dormir nos sitios. Usualmente do Mate non imos andando, entón temos un consumo do destino un pouco diferente, nos vamos e nos imos un pouco máis pronto. Logo, unha cosa que se plantexaba, é que falamos moito do rural máis vivo, porque estamos en Moraña, que é un bo exemplo, pero, por exemplo, nas áreas de montaña que plantexa Iván, é moi grave, é dicir, onde ardeu un monte en Ourense, o 8% da provincia, este verán ten que haber políticas públicas para repoboar. Hai que darlle diñeiro á xente para que vaya, para que desenvolva a gandería extensiva ou outro tipo de usos que frenen a posibilidade de novos incendios nos próximos anos. Ten que ser unha política, non sei se de Estado ou da comunidade autónoma, pero a única forma de frenar, e hai que limpiar os montes, e se non os limpian os particulares, algunha administración pública ten que limpialas do oficio, pois non arde, e vai seguir ardendo, entón temos un problema ambiental serio e un problema de abandono, claro, porque nas cidades está moi ben ter parques naturais e reservas de natureza, pero o rural ten que ter reservas, ten que ter reservas da biosfera, pero con xente. Entón, creo que son un elemento fundamental que é o que impide os desastres ecolóxicos como son os lumes. Non sei se o economista ten algunha visión de... Engadir unha cousa a isto que decía Rubén, porque é outro tema interesante, outra das potencialidades do rural galego, pois é en relación cos aspectos medioambientais, non? Bueno, temos aquí os ODS, non? Entón, todo o que a protección fronte ao cambio climático, non? O respeto ao medio, non? Que vai tamén ca ordenación do territorio, bueno, pois aí temos unha potencialidade. Pero que pasa? Claro, que o paga. Porque antes os montes se limpiaban gratuitamente, pero agora non. E quen o paga? Esta administración autonómica o paga? Pois me parece que non temos os recursos suficientes de momento para elo. Eu reclamaría incrementar ese tipo de recursos, non? Recursos de cuidados de montes, pensando que eso é algo que revirte na saúde, no medio, con mayúsculas, de todos os que estamos na colectividade no país, non? Está nas zonas rurales, non? O sea, é algo que exporta a zona rural a toda a poboación, e polo tanto hai que mantelo, e o temos que pagar, sí, como? Con impostos. Non nos doan prendas en decilo. Claro, o que pasa é que ás veces non queremos que haxa máis impostos, pero hai que tamén entender que son bens públicos, non serán beneficios particulares, non? Entón, bueno, teñen que ser conducidos, dirixidos desde as administracións, non? Aí hai un papel importante das administracións tamén, non? Vale, impostos sí. Decía antes o diputado como e cando e con quen ou algo así. Decir, os impostos sí, pero para quen? Sí, eso hai que pagalo, evidentemente. Pero outra das cousas que tamén se debería facer unha gran diferenciación é no tema impostos nesas zonas máis que estamos máis sensibles ao despoboamento. Decir, unha pequena baixada nesas zonas que, a ver, evidentemente non se paga igual en Forcarei que no centro de Santiago, pero bueno, non pagamos pouco. Despois esas zonas é algo que non teño... É moi interesante eso, unha fiscalidade diferenciada. Pero ben diferenciada, é dicir, nós pagamos menos, vale. O rural paga menos, sabémolo. Pero é que o rural non chega a fibra. Bueno, algúns sitios así. Vale. Algúns sí. No rural... as augas temos que canalizalas nós. É dicir, toda unha serie de cousas polas que ti pagas impostos nunha cidade, no rural témolo que solucionar nós, non a administración. Entón, ten que haber unha diferenciación grande.
E xa salindo un pouco dai, esas zonas que máis arderon, ou que arden recurrentemente cada 5 anos, ou cada 6, se non me engano, boa parte son Rede Natura. Pouca xente, eu son deses nenos que quedaba cos ollos abertos mirando aquelo de O home e a terra, aqueles documentais de Félix Rodríguez de la Fuente. É dicir, pouca xente máis respetuosa co medio e destopar camín, vamos. Igual sí, pero máis non. Agora ben, eu creo que a Rede Natura está moi mal xestionada dende a administración. Hai que protexer esas zonas, claro que as hai que protexer. Pero, como decía Rubén, decir, tens que fomentar unha serie de actuacións aí encima para que non chegue isto. Esas mesmas actuacións tamén fan asentar xente ali. Porque se hai algo, haberá xente. Se non hai nada, pois terás unha casa de fin de semana, como moito. E indo xa un pouco por aí, e deixándose un pouco como reflexión, se cadra non é o tema, ou non é o tema, pero deixando un pouco como reflexión, a miña granxa é extensiva, unha granxa familiar, normal e corrente, do que podes topar en moitos sitios de Galicia. Temos un problema moi grave a partir de agora. Somos altamente contaminantes. Parece ser que dende fai 5 anos as vacas pararon de producir abono e empezaron a producir residuos. Non o sei. Eu sigo vendo todo igual que vía, vale? Non quero ser escatolóxico, pero sigo vendo o mismo que vía. Bueno, pois agora non, agora son residuos. Claro que hai granxas que producen residuos. E hai granxas que producimos abono, que nos fai falta. O problema, como decía Juana, é outra vez como ordenas, como fiscalizas, como as políticas. É dicir, resulta que a día de hoxe, tal cual está planteado, xa non digo dende Madrid ou dende Santiago, non, xa dende a propia Unión Europea, tal cual está planteado, contamina máis a miña granxa con intensiva. Sí. Parece ser que hai que coller as emisións de metano e dividilas entre os litros de leite. Esa é a maneira de saber canto contamina cada granxa. Claro, se divides as emisións de metano dunhas vacas en extensivo entre os litros de leite que dan, esas vacas producen menos que as intensivas. Dache que contaminan máis. O camiño é o intensivo. No sitio de primar o extensivo, por eso nos imos topar que certas actuacións vai ser complicadas levalas a cabo. Decir, porque vai chegar un punto, non sei ben por onde vai ir isto. Decir, que isto dá moitos bandazos, xa vemos todo o que está pasando con Europa, a política agraria, todo isto, pero pasamos de que granxas intensivas na Normandía francesa teñen un nivel de contaminación negativo e alquilanlle unha cuota de contaminación a certas industrias, non? É o proxecto este que están aí mirando a ver se implanta. E, sin embargo, as granxas extensivas non poden facelo porque teñen unha contaminación positiva. Aí o deixo como reflexión que conste que estou completamente de acordo en que hai que facer actuacións nesas zonas e o extensivo sería o lóxico. Solo aquel, solo nos queda un. Isto é un aviso, non? De que temos que ir. Sin embargo, sí que se fala de que precisamente a agricultura
extensiva, a agricultura ecolóxica ou a agricultura de versión é o futuro. É un sinsentido isto, porque as políticas van por un lado e as propostas e o camiño da sustentabilidade vai por outro, non? Sí, que hai un exceso de regulación en todos os sectores. Entonces, está ben regular, está ben ordenar, pero tampouco sin pasarse, porque che impiden facer cousas. Por exemplo, se alguén vai a rehabilitar unha vivenda, está cerca dunha iglesia, xa lle poñen 1000 trabas. Entón, pois, o que me vai a costar e o tempo que vou a perder xa non arreglo a casa de meus avós. Voume pa un piso ou para onde sea. O que lle pasaba a Manuel, que foi limpiar o río e casi o multan. É un sinsentido, vamos, que a xente que fai as normas moitas veces descoñece a realidade de onde logo se van a aplicar. Eu volvo a insistir no mesmo, de que ten que haber modelos e ordenamento do territorio. Hai moitas políticas sectoriais que son contradictorias. Ti dis que se penaliza o extensivo, pero coñezo moitos produtores de extensivo que a PAC lles dá moito diñeiro por estar en extensivo. Outro día, extensivo de carne, produtores que coñezo dicen o 50% dos meus ingresos entran pola PAC. É dicir, o mellor logo sí que te penalizan por outro lado. En relación co tema da rede natura, ten que habela, pero ten que haber plans de xestión. E está declarada a rede natura e non hai plans de xestión nas áreas declaradas que é unha cosa que levamos pedindo moito tempo. E os plans de xestión non poden ser naturalistas ou biologistas solo, teñen que ter en conta as poboacións locais ou a xente que ten vontade de vivir ali, que creo que tamén foi outro dos erros que hubo na protección dos espacios naturais. Protexíase a fauna e a flora, non se protexía os seres humanos, que eu creo que é o que ten que ir un pouco por diante, sobre todo nestas áreas de despoboación moi acentuada. Hai que fixar poboación. Eu creo que iso é un elemento bastante importante. Pero, por exemplo, extensivo, digan o que digan, si é unha das opcións que temos, porque temos demasiada produción de biomasa, é demasiado forestal, o monte que temos, polo tanto, hai moito risco de que arda, que se descontrole todo. Entón, é unha política que a mí parece máis ou menos básica, pero hai que destrabar logo que se di de demasiadas normas unhas en riba de outras. Eu penso que a gandería contamina, eu aí sí que estou de acordo, pero bueno, é mellor a veces que contamina que haxa gandeiros, é peor que non haxa gandeiros e non se contamina. É dicir, hai opcións territoriais que hai que tomar, e un pouco de contaminación con gandeiros está mellor que ter despoboado e o monte abandonado sin gandeiros. Claro, eso é modelo territorial. É que nos resta competitividade con outros países, porque se aquí non se pode botar pesticidas, non se pode non sei que, non se pode, e logo veñen e traen de Marruecos, de Sudamérica, de non sei onde, ou mesmo nos pasa a nós. As nosas cortinas pois son máis caras que outras que fabrican en China, pero claro, nós temos que cumplir con a legislación laboral, de seguridade de saúde, de medio ambiente, de un montón de trabas, que isto supón un coste máis elevado do produto, que estas outras persoas que traballan, bueno, ou están no outro lado do mundo, non teñen. Entón, deberíamos facernos mirar un pouco se queremos quedar de parque temático ou queremos poder seguir vivindo decentemente en Europa. A gandeiría contamina. Admito. Estar vivo é contaminante. A humanidade contamina solo por estar. Ahora ben, o extensivo. Vámonos ao extensivo. Ti tes X producción de metano, X producción de carbono, X producción de un montón de elementos químicos e de gases. Pero tamén tes unhas producións de plantas para alimentar eses animais que tamén están procesando todo eso e xerando oxígeno, que resulta que tamén fai falta para a vida. Iso non o descubriron os que legislaron isto, non chegaron aí. O extensivo ten un consumo de concentrados baixo, ten un consumo de medicamentos casi inexistente, etcétera, etcétera, etcétera. O intensivo, e vámonos ao intensivo o de verdade,
tes unha produción pequena de plantas, de erva, de millo, do que sea, pequena porque hai que xustificar algo para poder cobrar a PAC. Ollo, senón nin eso. Porque basicamente alimento, estou falando de intensivo, ollo, non estou falando do intensivo do paisano que ten 100 vacas en produción, non. Estamos falando destes proxectos que se queren montar e que se están montando. Esa comida para eses animais ven de Brasil, Argentina, o medio oeste americano, esa non trae aranceles. Todo eso ten unha pegada de carbono para chegar aquí. E, sin embargo, volvemos ás políticas e ás regulacións, o que se está fomentando é ese tipo de gandeiría. Porque ese tipo de gandeiría, según algún cerebro economista, no, xa che dixo eu que non. Ese tipo de gandeiría é a que move a economía. Vale. Meu pai, que en paz estea, diría, é a que cambia os cartos de mans continuamente. Non sei se iso é mover a economía ou non. Eu deso non entendo. Agora, a que xera un entorno sostible e a que xera que non haxe esos lumes, porque esas zonas, esas actividades que se podían facer aí, vale, Red Natura, pero hai zonas que están coa mesma cantidade de biomasa que non son Red Natura, que podían estar producindo alimentos para as vacas do concello do lado. Tampouco. Bueno, teríamos materia para seguir falando ata mañá, pero bueno, o tempo de radio é o que é e temos que ir cortando. Porque ademais nos apetecía, non sei se alguén do público ten interese en facer algunha pregunta, aproveitando que temos pois persoas con tan boa disposición ao coloquio e á charla. Alguén que queira facer unha preguntiña por aí? Preguntaríalle a Rubén que papel querese poden xogar as comunidades de montes para esa poboación no rural. Eu creo que poden fixar moita, de feito, eu creo que fixan poboación. O que pasa que as comunidades de monte en Galicia, que están no sur, están na provincia de Pontevedra e na de Ourense. En Lugo e en La Coruña hai moi poucas comunidades de montes, hai bastante. Funcionan moi ben onde hai certa poboación, onde hai certo rural vivo. Na provincia de Pontevedra, por exemplo, moito do Cardeo en Ourense era a comunidade de montes, estaba abandonado. O problema é, cando hai poboación, se poden xerar. Eu creo que está moi ben a lei de montes en Mancomún, pero probablemente había que darlle un xiro, que tamén poderá haber algunhas actividades que puidesen ter algún tipo de rentabilización económica máis directa. E tamén que houbera maior capacidade ás veces para negociar os usos do solo, como en algúns lugares que Montes en Mancomún se introduciron para viñas ou para determinadas utilizacións agrarias ou gandeiras. Eu creo que teria flexibilizar un pouco, é dicir, é moi ben intencionada a lei porque se protexeu esa forma, pero darlle un pouco máis, o sea, empezar tamén a entenderas un pouco máis como unha unidade económica que pode servir para a comunidade. Pero sí que ten moita importancia en Pontevedra, onde non hai xente. Eu vin algún concello de Ourense que algún alcalde decidiu municipalizalas. Non eran alcaldes do bloque, eran alcaldes do PP. Por que? Porque se ardía. E interviron directamente, pactaron cos tres que quedaban e interviron. E foron áreas onde, a partir de repoboamentos de árbores, non arderon agora nesta vaga de lumes porque estaban ben xestionadas. Pero varían moitísimo se non hai xente ao frente da comunidade ou se hai. E eu creo que hai que flexibilizar para que se hai actividades económicas que sexan de beneficio comunitario, pero que tamén se podan materializar en ingresos, non? Está demasiado ben intencionada e pouco centrada na economía o que son a xestión dos Montes en Mancomún de momento. Eu xa para se quere facer alguén algunha outra pregunta por aí, queren facer algunha pregunta, no. Eu si que despediría aos nosos convidados que dende a súa perspectiva, non, que nos dixeran algunha medida que poida servir como apoio para fixar poboación ou no seu caso, pois para que melloren tanto pois a empresa de Celtic Stores como, por exemplo, a granxa que ten Manuel.
Pois o que falábamos un pouco antes, que as persoas que teñen que facer normativa falen un pouco cos axentes implicados. Eso sería moi importante antes de sacalas a publicalas no BOE ou no DOGA e a la veña cúmpleas, sin ver se realmente se poden levar a cabo ou non, perxudican ou non perxudican. Creo que eso sería bastante importante. Manuel? Non podo estar máis de acordo con Juana. Servizos e máis servizos. Sí, eu era só unha idea, estou de acordo, decir, un modelo de Vandaluz, un modelo da gandería que plantexa Manuel son o futuro. Pero eu insistiría un pouco máis. Agora no rural se vive ben, está máis barata a vivenda, non hai que vir a traballar a Moraña e vivir en Pontevedra, ou mellor hai que plantexar que moitos que viven en Pontevedra podan vir a vivir a Moraña. É dicir, temos que darlle un pouco a volta, como acontece en moitos países europeus, onde as densidades rurais medran porque hai máis calidade de vida, porque pode haber boas condicións, hai que ver como vai o mercado da vivenda e porque hai mercados da vivenda moi saturados nas cidades e agora é unha gran oportunidade. Pasa que ainda culturalmente seguimos sin valorar a calidade de vida que ten o rural ainda o suficiente como se fai na maior parte dos países ou das sociedades europeas. Iso é un problema que temos no conxunto da Península Ibérica ou do Estado e que temos en Galicia. Pois por recalcar unha das que xa dixen antes, fomentar o emprendemento dende o punto de vista local, non? As autoridades locales coñecen moi ben a poboación, entón ter unha boa comunicación con eles, tratar de axudarlles, potenciar, cubrir as súas necesidades con formación puntual para esas necesidades. Esa me parecería un bo camiño e unha cousa que se pode, que é asequible ademais. Bueno, Ana, Bueno, eu salgo con máis dúdas das que cheguei. Sí, porque realmente é un tema moi denso que teño moitas máis dúbidas. Non puidemos tocar moitísimas das patas que tiñamos, pero das que sí que sacamos algunhas conclusións interesantes. Básicamente, creo que temos que ser conscientes de que non se pode, é imprescindible unha ordenación do territorio, que hai que saber que queremos para os nosos territorios, non vale unha fórmula única. Contando con todos os axentes. Contar ca comunidade, é imprescindible. Contar ca potencialidade local, mesmo o talento local, que Juana decía que era a veces foi complicado poder conseguir, cas propias potencialidades económicas que temos, o que se veu facendo toda a vida non ten por que estar mal, todo o contrario. Hai moito potencial no rural, hai moita necesidade pois de ampliar servicios, fixar poboación, facer unha oferta atractiva. Porque, agora voume apropiar totalmente dunha frase que repiteu Rubén varias veces, e é que no rural vívese ben, e iso é unha realidade. Pois en Moraña mellor, que nos acolleron aquí de maravilla, así que moitísimas grazas a todos por achegarvos ata aquí, moitísimas grazas á xente que nos está vendo e escoitando, e agora para despedir que mellor que un pouco de música de Chinguilipé, dos nosos músicos locais que nos van a servir para facer a despedida, así que músicos arriba. Os músicos agora xa teñen que quecer outra vez, dar un saltiño, tomarlle un trago de novo, un Chinguilipé, e música, maestro.
Bueno, damos a benvida a este coloquio rural vivo, desafíos e oportunidades fronte ao despoboamento. Falaremos ao longo deste Onda ODS das oportunidades deste mundo rural vivo que queremos, dos desafíos que enfrontan e tamén de todas as oportunidades que existen no rural, que hai moitas máis das que nos pensamos e hai que, bueno, poñelas en valor e para poñer freo tamén a un fenómeno ben doloroso como é o despoboamento. Todo isto sempre baixo a óptica e o paraugas da sustentabilidade e a Axenda 2030, porque Onda ODS, o futuro teu, o espazo radiofónico sobre os obxectivos de desenvolvemento sustentable e a Axenda 2030 desenvolvese hoxe dende o Concello Pontevedrés, daqui de Moraña, dende este espazo multiusos do Concello que hoxe nos acolle. Bueno, temos que empezar por dar as grazas en primeiro lugar, por suposto, ao Concello de Moraña, nomeadamente pois na figura do seu alcalde, José Luís Gómez Fontela. Moitas grazas por acollernos e tamén moitas grazas polo apoio ao proxecto Onda ODS. Esta é a terceira edición dun proxecto que nos une con asociacións similares que existen no resto do Estado. EMUGA é a Asociación de Emisoras Municipais Galegas e levamos 3 anos xa traballando en este proxecto con asociacións irmás, como é o caso da REN, que é a Rede de Emisoras Comunitarias. Temos tamén a colaboración de EMA, Emisoras Municipais Andaluzas, e la xarxa Televisión de Cardedeu, que é a nosa correspondente en Cataluña. Bueno, con eles levamos colaborando en este proxecto radiofónico que reúne a máis de 200 emisoras locais. Somos pequerrechiñas, pero somos moitas e moi achegadas, moi apegadas ao local. Traballamos todos conxuntamente pois, para acadar esa axenda, difundir esa axenda 2030 e estes obxectivos de desenvolvemento sustentable dende a comunicación local. O noso agradecemento tamén ao representante da Deputación de Pontevedra, Jorge Cubela, que nos acompaña tamén nesta primeira parte do coloquio. Contaremos, gracias a eles, con dúas visións complementarias, a do representante dun concello rural e a do representante dunha administración, dunha provincia na que máis da metade dos municipios contan cunha superficie de chan destinado a explotacións agrarias e forestais superior ao da superficie de solo urbano e urbanizable. Bueno, Pablo, antes de continuar, eu creo que temos que presentármonos pois a quenes vamos a conducir este coloquio. Seguramente a Pablo xa non fará falta que volo presente, porque o teredes de speaker en máis dunha das actividades que facedes aquí. Ele é unha das voces de Radio Estrada e temos que agradecer enormemente dende a organización deste evento pois a súa colaboración e o seu traballo, porque realmente toda unha gran parte da produción estivo nas súas mans, así que, Pablo, moitísimas grazas. Bueno, a outra conductora e parte tamén deste banco, Ana Santiago, que me acompaña, ela forma parte do equipo de MUGA, Radiofusión e a Asociación de Emisoras Municipais Galegas. Unha vez que xa nos presentamos, imos dar inicio a este coloquio contándoles como vai ser o desenvolvemento do mesmo. Nesta primeira parte contaremos coas aportacións do alcalde, do representante da Diputación, e despois na segunda parte do coloquio contaremos cun panel de persoas expertas en distintas áreas que xa están por aquí connosco, distintas perspectivas tamén que non son imprescindibles para chegar a bon porto con este compromiso que nos marcamos. Por iso temos que agradecerlle a súa disponibilidade total dende o momento no que lles pedimos a súa participación. E ao longo do programa pois tamén contaremos, como non, co grupo de gaitas Chinguilipé, que aí están para amenizarnos esta tarde, e contamos así coa presenza de artistas locais que a bon seguro nos aportan un chisquiño de frescura na charla, xa que nos ofrecerán un par de intervencións durante toda a xornada. Bueno, abrimos xa o faladoiro, dándolle, xa diximos a benvida ao alcalde e ao deputado provincial, pero imos falar agora co alcalde de Moraña. O seu concello, realmente nestes últimos anos, ven vivindo pois unha expansión, vamos a decir, que dende os anos 90 tivo un importante proceso de industrialización, un cambio que seguramente veu pois favorecido pola creación dos polígonos industriais que existen en Moraña e que pasou de ser pois nun concello no que as actividades agrarias eran pois realmente mayoritarias a ser un concello no que a industrialización é relativamente pois importante, ¿no? Como ten sido ese cambio en Moraña? Como se ten vivido?
Sí, bueno, eu en primer lugar quixera agradecervos, en este caso a Esmuga, que hoxe pois, pensaste no noso concello. En referencia pois, á pregunta que me propuxo, pois, foi un cambio moi significativo para Moraña. A creación dos 2 polígonos industriales que temos en Moraña é a gran, unha das empresas, unha empresa na cal hoxe temos aquí representación, unha empresa de carácter internacional xa, que truxo moitos empleos para aquí, para Moraña, o que facilitou que as vivendas que se crearan tamén vivendas, e que moita xente que non vivía aquí en Moraña, pois que se afincara aquí e asentarase poboación aquí no noso concello. Moraña tivo tamén retos demográficos intensos, nalgúns casos a emigración tamén marcou a Moraña, igual que a tantos concellos da contorna. E como é a situación nestes momentos? Sí, a emigración claro que marcou, pois como moitos concellos do interior de Galicia, marcou tamén unha xeración na cal pois hoxe en día pois hai moita xente que regresou desa emigración, e hoxe pois pode contar con nós, pode estar aquí no seu concello que veunos nacer, e ao final pois disfrutan desa xubilación aquí en Moraña. Moraña ten 9 parroquias, seguramente en algunha delas sí que se notará algo máis precisamente este fenómeno do despoboamento, porque haberá parroquias como pode ser o caso de Santa Xusta ou San Lorenzo, que son quen de captar máis presenza, non? A mellor precisamente por esta industria floreciente que está ahora mismo vivindo Moraña. Esa é a situación, que hai parroquias que están menos habitadas e a mellor favorecese outras. Sí, exactamente. Hai parroquias que hai menos poboación activa en este caso, a xente pois vai envellecendo tamén. E hai outras que sí, que hai máis xente nova e que hai ese crecemento. Moitas veces pois non sabemos o porqué, porque desde o concello pois os servicios que se prestanse a todas as parroquias igualmente, sin indiferencia, con ningunha, pouco a pouco pois vamos creando prestando eses servicios de gran necesidade, como pode ser o saneamento, ou como pode ser pois hoxe en día algo tan necesario como é a fibra óptica, o que é a velocidade de internet, para poder favorecer ese teletraballo no rural. A conectividade, non? Tamén por internet, pero noutros múltiples factores, non só o que é a nivel laboral, senón tamén a nivel social, a nivel servizos, non? Daí que tamén haxa diferentes plans para poder comunicar a xente das parroquias, non, con núcleos urbanos. Exactamente, nos podemos decir claramente que casi o concello 98 xa casi por cento, casi 99, pois témolo xa conectado con esa liña de alta velocidade en tema de internet. E solo faltan 4 núcleos rurales que estamos xa con empresas aquí locales tamén, pois intentando xa chegar a eses sitios que non chega esa velocidade, para poder pois que a xente pois poida vir ao rural e poida pois conocer a noso concello. Como son, que políticas pode facer un concello rural pequeno, como é o seu caso, para intentar eso que todos os concellos o necesitan realmente, pero os pequenos máis, fixar poboación? Como pode traballar un concello pequeno en fixar poboación? Exactamente, a ver, como comentaba, non somos un concello pequeno, un concello do rural na cal, pues estamos distribuídos, como decía, en 9 parroquias en distintos núcleos rurales. Intentamos prestar os mismos servicios que nas grandes cidades, prestar os mismos servicios con calidad tamén. Entonces, pues intentamos favorecer o tema das comunicacións, que é algo necesario tamén, pois as vías de as carreteras, os asfaltados, o saneamento, neste caso a internet,
E tamén pois damos tamén servicios como nas escolas unitarias que temos, aínda mantemos 3 escolas unitarias, tamén o que é o CPI o noso colexio con plan madrugas, con servicios que que ao fin e ao cabo pois intentamos favorecer a unidade familiar para que a xente pois poida conciliar e poida vir a Moraña e estar contento no noso concello. Hai tamén unha recuperación a nivel agrícola, gandeira, tamén o Val do Umia estáse potenciando. Pode se converter nun elemento de atracción para a xente, para que se veña ao rural? Sí, pode ser un dos factores tamén que nos favorezca, aínda que, pasamos dun sector primario, como comentaba anteriormente Ana, pasamos dun sector primario xa a un sector secundario no tema da industrialización. Temos os 2 polígonos, temos aínda parcelas para poder desarrollar aínda máis a nosa industrialización e como non tamén o sector primario non deixamos atrás. Cada vez pois hai máis xente que se dedica a ese sector primario e que ao fin e ao cabo pois tamén foi o que nos dou a moita xente de comer antiguamente e que intentamos favorecelo o máximo tamén posible desde o concello. Vamos a darlle uns segundos de publicidade. Que venda a Moraña, que venda como poderá, señor alcalde, convencer a xente de que vivir no rural é calidade de vida, que vivir no campo ou zonas periurbanas incluso, que teñen máis de rural que de urbanas, eso é bon. Convenza. Exactamente. Aproveite o momento. Nos Moraña tamén é un sitio geográficamente moi ben localizado. Estamos situados pois a 25 kilómetros de Pontevedra e a 35 kilómetros de Santiago. Entonces eso favorece pois que a xente que estemos nun sitio tranquilo, con naturaleza, con turismo que enriquecedor que temos aquí en Moraña e que ao fin e ao cabo pois xente que se teña que desplazar a esas grandes cidades pois que está cerquiña tamén. E nos damos a benvida a todos os que veñan a Moraña. Temos que decilo claramente que temos as taxas e as taxas municipais máis baixas, casi podo decir, de toda a provincia de Pontevedra, na cal pois eso tamén favorece. Temos as vivendas tamén moi asequibles, na cal pois moita xente pois con plans, neste caso plans autonómicos, na cal pois non hai cuestión de un ano, pois desplazábase así aquí a conselleira, na cal hai axudas para mozos e mozas de menos de 36 anos que percibiron axudas para poder afincar a súa vivenda aquí en Moraña, na cal pois o ano pasado, non recordo mal, creo que 6 ou 7 familias pois asentáronse aquí en Moraña que non eran de Moraña e compraron vivendas aquí en Moraña. Eu creo que, somos un referente da comarca. Aquí en Moraña, pois, vívese tranquilo, temos turismo e temos gastronomía. Entonces, que mellor sitio para vivir en Moraña, estar en Moraña. Un bon publicista, Sí, eu quédome cas 3 unitarias xa por edade, porque como teño rapaza pequena, quédome cas 3 unitarias que, é un mirlo blanco, é un unicornio atopar unitarias hoxe en día. Non vou a furgar na ferida a ver se llas van pechar. Imos aproveitar, xa que está, tamén damos as gracias ao alcalde de Moraña, Sito Gómez, e aproveitamos que está Jorge Cubela, que é deputado provincial que ostenta a responsabilidade de desenvolvemento rural, para ver como está afectado o despoboamento xustamente a provincia, en xeral os concellos máis rurais en particular, non? É verdade que o problema do despoboamento da provincia de Pontevedra pode parecer menos grave que noutras provincias galegas como Lugo ou Ourense, que parece que hai máis dispersión. Aínda así é preocupante, especialmente nas zonas rurais do interior. Ana, ten aí datos, non, da provincia. Sí, por exemplo, a provincia conta con 172 aldeas totalmente deshabitadas e 85 con só un morador. Isto foi a principios do ano pasado, non estou falando de hai moitos anos. Suma preto de 1000 núcleos con menos de 50 habitantes. Hai 6 concellos da provincia que foron sinalados como prioritarios pola vulnerabilidade demográfica, crecemento vegetativo negativo. E, unha problemática que é sintomática en toda Galiza, que é o envellecemento da poboación. E logo que non nos decidimos a ter nenos, a mellor porque non hai unitarias.
Pode ser. Claro, que a xente ten cans en lugar de terneros dedicas a ter cans, non? Estos son os datos. Sí, pero é unha situación que a Diputación ten detectado e recoñecido, saca proxectos para poñela en marcha, por exemplo, a Axenda Urbana e Rural de Pontevedra UPO 2030, unha axenda aliñada completamente coa Axenda 2030 e as axendas urbanas europeas. Señor Cubela, díganos, por favor, como chega a Diputación a necesidade de establecer esta axenda para a provincia? Moi ben, bueno, boas tardes a todas e a todos. Gracias primeiro por convidarme a participar e por convidar a Diputación de Pontevedra. Enlazando e unindo a resposta á pregunta que me facías, Pablo, creo que nos situemos políticamente. Refírome no contexto sociopolítico e tamén na toma de decisións, non no plano ideolóxico. Porque eu quero defender, por exemplo, desde o punto de vista do reto demográfico, da luta contra o despoboamento, e na análise que hoxe se vai a facer aquí, pois primeiro dicir que nos en Pontevedra temos un presidente da Diputación que foi alcalde dun concello de menos de 2.000 habitantes. A visión que iso che aporta para tomar decisións aplicadas nun ente administrativo e político tan grande como é unha Diputación, pois é unha cousa moi positiva, non? Evidentemente, pois cando coñeces un contexto como que estabas traducindo, evidentemente dache pé pois a unha serie de toma de decisións que se crees no municipalismo, no desarrollo rural, dos pequenos concellos, das vilas medias, salindo un poquinho pois, das cidades da provincia de Pontevedra, que parece que nun momento determinado son os que teñen dereito a levarse todo, case todo o pastel, pois é importante contextualizarlo. Dito isto, pois bueno, é certo que as administracións públicas, non son grandes, tamén as pequenas, do punto de vista do sector público local, as entidades locais que as conformamos, tanto as diputacións como os concellos, estamos quase obrigados a ter unha senda urbana e rural que desarrolla os principios da senda urbana española en consonancia pois, cos principios que desarrolla a Unión Europea e Nacións Unidas. E, por tanto, pois, estamos conversando. Acabamos de aprobar no exercicio 2024, ao finais do 23, principios do 24, pois a senda urbana e rural da provincia de Pontevedra, despois dun grande proceso de participación empresarial, social, veciñal, levámola a todas as comarcas para debatirla cos agentes económicos e sociais e tamén pois, aos concellos. E froito dese traballo de, de aproximación ao territorio, pois conseguimos incorporar unha serie de propostas, de estrategias, de análisis e de temáticas fundamental. A senda urbana da provincia de Pontevedra, a senda urbana e rural, vamos a dicirlo completo, que para estamos aquí falando rural, pois analiza 38 líneas de actuación dentro dun contexto de 8 principios e, por tanto, pues, bueno, pouco a pouco, todas as decisións que vai adoptando a Diputación de Pontevedra, hai que dicir que foi aprobada por unanimidade das tres forzas políticas que compoñemos a Corporación Provincial, deberá ir pues, poñéndose en práctica. Cales son os eixos principais dos que vostede falaba? E se hai algún que especificamente traballa o tema da despoboación, pode contarnos? Bueno, pues mirad, unha das primeiras medidas que tomamos, e isto foi xa non eu que son o deputado demográfico, non foi o presidente, teño que dicirlo así, pois no primeiro plan de cooperación que aprobou a Diputación, que é algo que obriga a lei de bases do réxime local que teñen as diputacións provinciales, un plan de cooperación, un plan de obras e servicios que financie actuacións, actividades nos municipios da provincia. Foi discriminar positivamente nas bases aos concellos de reto demográfico. E non só os concellos de reto demográfico, aos 39, sino aos de menos de 10.000 habitantes. Nunha porcentaxe, vale, dun coeficiente dos que entran dentro dos criterios objetivos, os concellos da provincia de menos de 10.000 habitantes xa teñen unha financiación nesa parte maior que o resto de concellos. Por lo tanto, primeiro objetivo. Segundo objetivo, pois en cada unha das tomas de decisión dos plans que aprove a Diputación, tanto en cultura, como turismo, como infraestructuras, como en vías e obras, ten que darse pois unhas especificidades para discriminar positivamente aos concellos do rural. E, por tanto, aparte disso, está moi ben, non só porque a teoría da xenda o plasma, sino porque as diputacións, dentro do seu contexto filosófico de permanencia,
están originariamente creadas e pensadas e agora impulsadas a través da Lei de Racionalización do ano 2013 para apoiar os pequenos e medianos concellos. A Diputación ten que ter un apoio pois ás cidades, pero ten que ter, pois, evidentemente, plans concretos, como o Plan máis provincia, de apoio aos concellos medianos e pequenos. E, por tanto, pois, son instrumentos que cada vez van a ir posibilitando que a Diputación, a través desa filosofía da senda urbana e rural, vai permitindo aos concellos ter máis capacidade de financiamento, de execución orzamentaria e tamén de propostas e de realización de proxectos. Como agora entraba e dicía o alcalde, me fai xa un tempo que non vine aquí ao centro de Moraña e acabo de ver isto, pero moi cambiado. Evidentemente, pues, a Diputación aí xoga un papel fundamental. E a xenda urbana e rural pues, marca esas estrategias, esas líneas de actuación, esas propostas que son incorporadas por comarcas que no ámbito completo da provincia pues, vai a permitir ter unha estrategia. E ter unha estrategia é moi importante. Aquí un pouco deso, porque xa nos chegou a pregunta, casi contestou todo. Non, moi ben, non tenían moitas cosas. Pero pode ser que haxa unha ferramenta útil como é a comarcalización. O sei, se mancomunarse e traballar comarcalmente pode ser unha ferramenta útil pois para, a mellor, estes servizos que parece ser a mellor foco do interés para quedarse e fixe a poboación. Está, aparte de ser diputado, é un dos alcaldes do Cerro do Cotobade con concellos que son funcionarios, non? Sí. Entonces, que mellor exemplo, non? Para esta realidade que hai en Galicia. Bueno, a polémica, pero sí, que non deixa de estar aí. Bueno, vamos a ver, el tema da comarcalización, mancomunar servicios, depende de onde, depende como e depende con quen. Hai algunhas mancomunidades que funcionan, como do Barbanza, como a do Salnés, e hai outras pues, que existen, pero prácticamente sin contido e sin eficacia. Entón, depende de onde, como e con quen. Hai comarcas que teñen pues, unha tradición de colaboración máis grande. Despois, por exemplo, pues, logo tes o caso de Ourense, no que o lixo, o servicio de recollido do lixo, xestiona directamente a Diputación. E, bueno, pues hai moitas mancomunidades de xestión de auga, mancomunidades de xestión turística dos seus concellos, que, bueno, van tendo ideas e as van pondo en práctica. Eu creo na comarcalización, pois depende de onde, como e con quen. Por exemplo, bueno, o noso estatuto que cita a parroquia e a comarca, pero non a desarrolla, pois, bueno, é algo que quedou pendiente durante a autonomía. Pero ben, é certo que eu creo que o que sí que hai que facer é un complexo xa dentro deste vilipendio administrativo que temos, tratar de facer unha administración única, que eu dicía esa fraga daquela, que non é por citar a fraga porque por nada, pero que en algún momento desde o punto de vista da organización territorial e política administrativa tiña boas ideas, pois había mellor que recoller a veces ese tipo de fontes. O que non podemos ir é a que cada administración, o Estado, a Xunta, Diputacións, Concellos, teñamos as mesmas axudas para unha determinada cousa. Falo, por exemplo, do Pacto do Estado contra a violencia de xénero, que é importantísimo que haces os fondos, pero a veces os concellos non damos atendido a justificar a subvención que nos dá o Estado, que nos dá a Xunta, que nos dá a Diputación e as iniciativas que temos propias. Home, pagamos un fondo común, que o xestione alguén, por exemplo, os concellos, que se nos transfira, e que non os teñamos que justificar, que se nos obriga a executar, que para iso está a fiscalización do Consello de Contas e de moitos organismos para ver que fan os concellos cos fondos públicos. Pois iso é o que se debería de facer, mellorar o sistema, mellorar pois, a eficacia administrativa e xa non son partido tanto de crear novos entes, mancomunidades, consorcios, que xa digo, onde funcionen ben, perfecto, hai que deixalos e apoialos, pero en outros sitios pois, onde non tuveron cabida. Eu falo na minha experiencia como alcalde dun concello fusionado. Fusións voluntarias, sí, depende de onde, come, con quen. Claro, como aspirina vaya para todo, pues non sabemos, ¿no? Evidentemente. Non hai fórmulas máxicas. Claro, que tipo de concellos creamos con fusións voluntarias? Porque entre Cerdedo e Cotoade creamos un concello de casi 6.000 habitantes. Pero en Ourense ou en Lugo, para xuntar un concello de 5.000 habitantes, necesitas, ao menos, en algún caso, 6 ou 7 concellos. Entón, claro, é difícil, non? Estamos moi diseminados, non é o mesmo caso a situación do interior de Ourense e de Lugo que o da provincia de Pontevedra e de Coruña. Por qué? Porque representamos o eixo atlántico. E, bueno, pues, dende X década a concentración da poboación en Galicia se centra no eixo atlántico e iso é que temos que intentar solapar. Eu que sou un defensor do interior de Galicia e que merecen os mesmos servicios, incluso máis investimento, máis fondos que os concellos que teñen máis capacidade, pois temos que dicilo con voz alta. E, polo tanto, pois, bueno, eu non son
Un profesor de universidade son unha persoa que fai práctica, que dende a posición de alcalde e como diputado autonográfico que me permite ahora ter este tipo de opinión. Pero a túa pregunta é importante analizar o contexto de competencias, de financiamento, antes de abordar unha medida global para toda Galicia, porque non somos iguais na comarca de Pontevedra, a comarca de Ferrolterra, nin temos os mesmos problemas na Odeza que poidan ter, pois, noutro ámbito territorial de Galicia. E, por lo tanto, pois, hai os agentes políticos locais, que son as corporacións, os gobernos municipais, e os alcaldes, pois, teñen un papel fundamental. Eu sei que pido neste tipo de foros, de reunións internas e demais, de partido, que se escoite os alcaldes, porque moitas veces se analizan dende outros tipos de ámbitos, que dende a teoría política ou dende a teoría en xeral, queda moi ben, pero despois levando a práctica é ineficaz. Pois vaya que para rematar esta parte do coloquio abrir un melón é moi interesante, verdad que sí? Un solo. Un solo. É unha meloneira completa. Pero temos o tempo que temos e temos que deixalo aquí. Temos que agradecervos enormemente a ambos os dous que nos, primeiro, que nos fixerades de anfitrións, que nos referiredes e que compartirades este momento con nós, porque o punto de vista da administración local é moi interesante e imprescindible, vamos a decirlo así. Entón, pues, bueno, pues, moi agradecidos, é verdade que participarades hoxe con nos. Bueno, vamos a continuar co faladoiro, pero o que esta seguinte parte que vai ser esta reflexión un pouco máis profunda, que non estivo máis esta primeira, e vamos a facer unha pequena transición musical. Vamos, para que nos permita pues, reacomodar aos nosos convidados e disfrutar un pouco da arte local. Sí, para iso imos a contar cos cómplices locais que van a aportar un pouco de arte a este evento, un pouco da nosa tradición, todo vai a ser falar, non? Tamén hai que aportar un pouco de música da man de Chinglipé, un grupo de gaitas que naceu aquí en Moraña no 2005, segundo o dicionario galego-castelán de Franco Grande. Chinglipé chámaselle a un salto que se dá a pata cosa nos xogos dos rapaces. Non sei se vos xogades moito saltades así. Sí, Manuel é o... Igual son máis a segunda acepción da palabra, verdad? Sí, poden ser. Chámaselle a un salto que se dá a pata cosa nos xogos, pero tamén a segunda acepción a que fai referencia a Ana, que é a versión adulta, que dá un trago de aguardente ou outro licor espirituoso. Son del marido segundo, non? Hai días que aún... Depende, como decía o diputado, depende, ¿no? Como, con quen? No, como, cando, con quen? Depende. Bueno, pues vamos a agasallar con un par de pedras musicais, así que un aplauso para Chinglipé.